Tuvieron que coller os afeccionados celestes para acompañar o seu equipo no exilio forzoso de Pasarón, onde tiña que estar vestindo de curto. Os xareiros máis unidos que nunca co seu equipo cubriron os escasos 27 kilómetros que separan Vigo de Pontevedra e encheron o histórico campo Granate regalando de partida esta espectacular panolada en honra do pouco querido Díaz Vega, o árbitro do xa para a historia Celta-Sevilla. Nevadas do sur, con fría e forte chuvia, moito vento, rascas intermitentes e campo entre galegos e vascos. Árbitro do encontro, o castelán leonés Calvo Córdoba, que tivo unha excelente actuación, aínda que puido cometer algúns erros en apreciación, sobre todo, de foras de xogo que perxudicaron a uns e outros. Estamos vendo xa o arranque do partido con esa primeira xogada na que o Celta sacaba por primeira vez os seus dentes en ataque. A réplica da Real Sociedade por medio de Codro. Os 4 minutos, ese disparo do bosnio, Mejo Codro, que chapa sen problemas Santi Cañizares. O campo estaba moi esvaradizo, as caídas foron continuas alo menos durante os primeiros minutos, mentre os xogadores non se acostumaban. O estado do terreo, moitísima auga sobre Pasarón, aínda que, hai que dicilo todo, o campo pontevedrés aguantou moi ben esa auga. E vemos xa a que foi probablemente xogada clave do partido. Minuto 9, a falta de Álava sobre Bursa, cando este marchaba xa cara a Lluvero, Calvo Córdoba, que interpreta correctísimamente o regulamento, era o último home. Álava tense que ir por cartón vermello e a falta conseguinte lanza da Díe sen consecuencias. A partir dese momento, polo tanto, a Real Sociedade, que xogaba cun home menos, o Celta, que apretou e moito ata a consecución do seu gol, un gol que estamos vendo xa fraguarse minuto 12. A xogada de Vicente, finalmente Bursak, que habilidoso estivo o serbio, que pillabán foi. Oxe, o xogador celeste metía a súa zurda con moitísima visión de xogo, mentre pulaba con océano. Vexan repetido, magnífico Bursak metendo a perna e batendo por baixo a Lluvero. De novo repetida acción, excelente visión a de Bursak para a consecución deste que era o 1-0 a prol do Celta de Vigo. A partir dese momento abreu relativamente as súas liñas a Real Sociedade, estiveron de colar o balón no portal celeste. Agora Bursak probando a Lluvero. O serbio Bursak, que hoxe buscou como un desesperado a portería da Real Sociedade. E vexan esta xente, que estivo perseguido por unha sombra moi particular, a de océano, máis negra que nunca esa sombra. A falta clara cando Vicente entraba xa como un lóstrego cara ao portal donostiarra. A oportunidade agora para Otero, que lanza excesivamente. Seguía facendo da súa, sobre todo nese extremo dereito, pelexando duramente con Imaz. Caneo para un lado, para outro, finalmente consegue centrar, pero o balón é chapado por Lluvero. Que era claro, nítido, transparente do Celta neses momentos da segunda metade. O disparo de Engonga, o balón que se perde pola línea de fondo. Era presión constante do Celta de Vigo, cando vemos como se fragua o 2-1. Veremos repetida a xogada porque creou certa polémica entre os xogadores donostiarras. O posible arranque de Salva en fora de xogo, mentre observamos a alegría contida durante moitos días, probablemente, de Chechu Rojo. Vela, aquí está a xogada. Observe na parte superior da imaxe, o xuiz de liña levantaba a bandeira. Salva, que recolle o balón, fai o pase da morte, non consegue chapar Lluvero, e moi valiente Bursak mete a súa zurda, de novo a prodigiosa zurda de Bursak, para facelo 2-1. Insistimos en que protestaron os xogadores donostiarras. O propio árbitro Calvo Córdoba consultou co seu xuiz de liña, pero finalmente deu o gol por posteriormente. Os dous únicos cartóns que viron hoxe os celestes. Oportunidade para o Celta. Carlos primeiro e Bursak agora. Observen o serbio. Recorta para atrás e dispara, poñendo en apretos a Lluvero. Excelente Bursak. Excelente tamén este home, Salva. Dous minutos despois do tempo regulamentario dos 90, resultado de 2-1,
victoria clara por oportunidades do Celta de Vigo, que parece sair pouco a pouco da crise do Celta Sevilla. Muy importante que ganamos, estoy muy contento para todos. ¿Qué significa para ti marcar dos goles? Es para mí algo muy muy grande. Pienso que podemos jugar mejor que hoy.